E aí, pessoal, beleza? Voltamos. Nós aqui de novo para mais um Não Te Digo Nada, sempre com a ajuda dos nossos professores, Paulo Miraz, de Ordes, e José Manuel Barbosa, de Ourense. Barbosa, você ainda está em Ourense ou está em Jinsu? Estou agora mesmo em Sinso. Ah, beleza. Está em Ourense, de certa forma está em Mas Ourense, né? Ourense, a região de Ourense. Sim, exato. Bom, galera, dúvidas que eu sempre tenho a respeito da nossa língua comum. Mas agora vou para outra pergunta. No século, no século IX, não existia Portugal como reino, como nação. Então, como é que a gente pode dizer que no século IX, no século IX, falava-se galego-português? Pois aquí estamos ante questões de tipo máis ben político do que outra cousa, non? É dicer, Portugal, ao se independizar, tiña de escrever a súa historia. E cando comeza a historia, un pouco, aí está a problemática, non? Cando ese pobo ten unha identidade e esa lingua fai parte desa identidade, ese pobo ten de alguna forma que explicar de onde é que ven esa lingua e declarar así a súa independencia, por así dicelo, a súa historia propia. Entón, pois, neste caso, obviamente, a lingua que coñecemos como galego, como ben dicía o Fernando Venancio, non? Ese coñecido lingüista portugués, a lingua que nasceu, que derivou do latín, ese romance, era o galego. Xa aparece algún mención disto, pois, en séculos posteriores, moito antes de aparecer a primeira referencia o portugués. Falábase da linguaxe, da linguaxe. Uhum. E en algún momento pois, apareceu pois, o galego. O galego é a lingua que se fala no que antes era o territorio que non é somente a Galiza agora, como podería ben explicitar o noso querido compañeiro Barbosa, non? Senón que as dimensóns dese territorio eran moito máis amplas do que hoxe coñecemos como a Galiza. E esa parte máis sul que agora pertence a Portugal, antigamente pertencía todo ao mesmo territorio. Entón, é dicer, a lingua que se falaba en todo este lugar, tanto no que é hoxe a Galiza como o que é norte de Portugal, era galego. Porén, que acontece aquí? Que esa parte sul independizouse, ese condado portugalense acabou por fundar o seu propio reino, digamos, e entón, que acontece? Que eses textos que están na nosa lingua común non podían ser chamados de galego. Por qué? Porque non podemos recoñecer que esa lingua que falamos non é a lingua dos portugueses, non é a lingua do imperio. Entón, esa é a problemática. E aquí surxen diversas posibilidades. É dizer, há autores que identifican esta lingua como galego ou galego antigo. Há outros escritores portugueses que lle chaman portugués antigo, sen existir Portugal. E há outros escritores que por non dar problemas, estar ben a ben con todos, pois denominan galego portugués. Entón, nem para ti, nem para min, para os dous. Claro, os trovadores da Idade Media, trovadores, había trovadores galegos, había trovadores portugueses, mas, ao final, era toda a mesma lingua. Todos estaban a se expresar na mesma lingua. Chamémoslle galego, chamémoslle portugués. Actualmente, por esas causas que xa comentamos. Mas aí Uhum. está a cuestión. É unha cuestión máis política do que lingüística. E nada, doulle paso ao meu compañeiro Barbosa se quer completar algo aí. Sim, eu concordo basicamente co que di o Paulo. Certo é que é aproximadamente no século IX cando surxe un territorio, unha rexión dentro daquela Galicia medieval que se chama Portugal. Reino é a partir do século XII, non únicamente a partir de que se independice, sino a partir de que o Papa lle dá o título de reino, a final quasi do século XII, 1175, acho que é, por medio dunha bula. Non? A partir dese Uhum. momento é recoñecida como reino. Mas, claro, son séculos de recollida de forza
para tomar unha identidade política, mas a lingua, evidentemente, continuaba a ser a mesma, e mesmo acho eu que esa lingua continuaba para o Lendodouro, ou territorios máis para o sur, para o territorio cunimbriguense, do meu punto de vista, continuaba a lingua até aí. Mas o facto de chamarlle un nome ou outro, esa foi a dúbida que se puxa acima da mesa cando algúns lingüistas alemáns no século XIX tiveron a responsabilidade de definir cual é a lingua. Co catalán non tiveron problema, co castellano tamén non tiveron problema, mas no noso caso sí tiveron problema porque é un país independente que tivo un imperio que tiña o nome de Portugal, que tivo un protagonismo fundamental a hora de facer da lingua unha lingua de cultura. Entón, como lle chamamos? Galego pola súa orixe, ou portugués porque foi Portugal quen lle deu esa importancia internacional, ese prestixio e esa riqueza. Entón, evidentemente, uns dicían que non, vamos recurrir ás orixes, é galego, outros recurrían a darlle importancia ao país que fixo da lingua unha lingua de importancia, e evidentemente pois, o consenso na altura implicou que se resolvese nunha solución intermedia, o galego-portugués, que contenta a todos e non é de ninguén. Entón, galego tal vez sexa menos querido por a grande inmensidade dos galaicos lusoparlantes, mas a orixe do portugués é na Galicia, evidentemente. Portugués é máis coñecido porque Portugal ten a capacidade de facerse ver moito máis do que a Galicia, non? E, por tanto, do meu punto de vista, eu cando falo de galego, cando falo de portugués ou cando falo de galego-portugués, estou a falar da mesma lingua. Se eu saio da Galicia e me ouven falar como falo eu podo facilitar a comprensión se eu digo que estou a falar portugués ou que estou a falar portugués da Galicia. Mas tamén podo ser pedagóxico e dizer que esta lingua ten as súas orixes na Galicia, non na Galicia actual, mas naquela Galicia medieval. Sim, claro. En fin, o nome é sempre convencional. É algo que, das três possibilidades, as três são válidas do meu ponto de vista. Tudo bem, tranquilo, perfeito, entendido. E desta dúvida gera uma outra. O galego e o português, como língua, se dividiram no século XIII? Bom, é complicado falarmos de divisóns de línguas. Iríamos outra vez a parte do Barbosa, non? Onde el comenta o castellano que se fala pois, na Argentina, ou en Cuba, onde for. En que momento iso dividiuse? Agora deberíamos chamar iso de argentino, de cubano, continúa a ser castellano ou agora xa é español? Quais son as questões que están aquí colocadas, non? É dizer, falarmos de divisións políticas non cría divisións lingüísticas. Falarmos de determinadas épocas vai facer que unha lingua sexa outra. Non exactamente. É dizer, que acontece? Que cando se dividen as sociedades, obviamente, cada sociedade vai ter unhas influencias diferentes. É dizer, se Portugal se independiza e comeza a ter, como dicía antes o Barbosa, non, a facer comercio con outras zonas diferentes que na Galiza, pois non se dá ese comercio, por exemplo, por un exemplo claro, pois digamos que fai comercio con Franza, digamos, por un exemplo. E entón, pois, imaginemos que a Galiza non ten ese contacto coa Franza. Que acontece? Que aí hai moita posibilidade de que o francés, de algún xeito, entre dentro do portugués, que teña unha influencia, non? No que se coñece como portugués, ou nese galego do sul. Entón, xa tería unha influencia dunha lingua que nós non temos. Iso vai facer que sexa unha lingua diferente? Non, mas vai adoptar certas palabras que non imos ter nós aquí. Entón, comezan a haber unhas diferenzas á hora de escoller certo léxico e demais. Mas o que é o fundamental, o que se debe considerar como o cerne, ou a cerna da lingua, é o mesmo. É dicer, temos a mesma sintaxe, prácticamente o léxico básico e fundamental segue a ser o mesmo, temos a mesma morfoloxía,
prácticamente, etcétera, etcétera. Entón, a lingua en sí propia segue a ser a mesma. Que acontece que há unhas variacións no uso de certas palabras, como, pois nós utilizamos repolo, e en Portugal, pois, utilizan o castellanizado, o repollo. Non sei, neste caso, por que acontece. Non vai ser a lingua diferente porque eles utilicen un castellanismo aí, igual que nós temos tamén moitos castellanismos que eles non teñen. Entón, há unhas idas e unhas vindas, digamos. Sim, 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 Nem sim. todo é branco, nem todo é preto. Está nun ponto intermedio. Entón, Sim, sim, sim. non sei o que acha o Barbosa. Sim, é moito simples, quer dizer, demostrar se é unha mesma lingua ou non é moito simples. Non hai que recurrir á lingüística, nin á filoloxía, nin demostrar tampouco todas as causas técnicas. Simplemente aquí un brasileiro, aquí hai dos galegos, estamos tendo un 100% de comprensión. Se aquí houvese unha persoa de Madrid, por exemplo, probablemente esa persoa tivese dificultade en nos entender, en nos perceber. Se houvese un catalán, tamén, se houvese un francés tamén, un italiano tamén, mas non há entre nós. Existe unha intercomprensión absoluta. Sim, sim, sim. Entón, isto son linguas diferentes ou non son linguas diferentes. Entón, que nos estexa a ver e que nos estexa a ouvir, que diga se estamos a falar linguas diferentes. É moito fácil. Evidencia é evidencia. Corretíssimo, Barbosa. Corretíssimo, Barbosa. Correto também, Paulo. Mas, como as dúvidas sempre aparecem, o que a história relata, e que todos sabemos, é que um rei de Portugal, Dom Diniz, oficializa algo que já era reproduzido pela oralidade, né? Então, não estava batendo muito bem o que era falado pelas gentes, tanto das cortes como também a população, o povoamento em geral, né? Que não era aquilo que se reproduzia em textos oficiais, né? Que era o latim. Então, ele, a partir de um certo momento, de uma certa data, ele oficializa aquela linguagem como uma língua para ser usada também na administração. Mas ela não tinha o nome de português. Ele não oficializou a língua portuguesa. Não, acho que, não, se não me engano, tem um escritor, Marco Neves, que ele fala que só 100 anos depois de Dom Diniz é que eles começaram a utilizar essa palavra português. Então, a pergunta que eu faço é, através de um decreto ou de uma lei, pode-se, de uma hora para outra, surgir uma outra língua? Pois, neste caso, como estamos a ver novamente, é a política que está a mandar por cima de outra cousa. É dizer, o que pode facer o monarca non é establecer isto agora é o Reino de Portugal. Que se fala no Reino de Portugal? Portugués. Entón agora vai aparecer en papel que iso que todo o mundo fala e que ninguén lle puxo nome, non había un nome exactamente para iso, mas algúns utilizaban, pois, linguaxe, temos a linguaxe, comunicámonos coa linguaxe. Mas quen foi que dixo, pois o rei teria de dizer, oye, esta linguaxe é o portugués. E de aí a que a xente toda soubese e asimilase isto que estou a falar en portugués, pois obviamente non sería nin nun día, nin nun ano, nin nun 10, senón que levaría pois, un tempo, digamos, non? E por outro lado, tamén comentar a respecto non o que dicía o Barbosa anteriormente, a idea do que el lle chamou como proceso natural, non? Esa evolución, no caso do latín para o romance, está claro que estamos ante unha evolución natural, porque é unha lingua que se dota de certos matices até chegar a ser outra lingua, non? No caso do galego a respecto do castellano, pois estaríamos xa noutra cousa que xa non é evolución, senón que é substituición lingüística, que é un proceso diferente en que dúas linguas en estados iguais se ven atrapalladas unha coa outra porque están as dúas a conviver na mesma sociedade. No caso do latín, esa lingua non está a sustituir outra lingua da súa mesma, digamos, do mesmo rango, da mesma altura, senón que ese latín está a evoluir el, está a ser modificado ese latín e está a te chegar o que logo, desde un tempo, se considerou o romance. E entón aí, neste territorio que comentabas, no territorio portugués igualmente, ese latín foise de alguna forma
enchendo de matices, enchendo de características, mellorándose, até que, pois, políticamente se estableceu un nome para lle dar ese latín. E iso é Mais ou máis ou menos. menos. Como ves, Barbosa? Sí, é así, basicamente. Eu vou por outro exemplo. Aínda hoxe estamos a falar a mesma lingua. Un brasileiro con dos galegos, como se estivese aquí un portugués, faríamos a mesma lingua. Sim. Os decretos que determinan a forma de reproducir unha lingua poden ser moitos, podemos escrever de moitas formas. O indostánico é a mesma lingua que se escreve no Paquistán e na India. Na India escrévese co alfabeto de Devanagari e en Paquistán escrévese co alfabeto árabe. Mas falando entre eles percébese perfectamente. Entre o urdú e o hindi, que son as dúas variantes, quer a paquistaní, quer a indiana, hai unha percepción total. Entón, son dúas escritas diferentes. Mesmo entre romenos e moldavos, que en épocas os moldavos escribían co alfabeto cirílico ruso e continuaban a falar a mesma lingua. E houve decretos que determinaron que as normas fosen esas. Ora, cando un poder político instaura unha forma determinada para reproducir unha lingua, atende uns intereses determinados. Eses intereses, no caso de Galiza, non son intereses galegos. Os intereses de Galiza dependen de Madrid en cualquier caso. Entón, no ano 1981, cando se elaborou unha norma para a escrita do galego, non é que se estivese a reproducir unha lingua diferente do portugués, senón que por as políticas lingüísticas que se levaron a cabo desde aquela altura, estáse elaborando unha norma, unha forma de reproducir a lingua co fin de criar dúas linguas diferentes. A existencia de dúas linguas diferentes podría ser real se esta evolución desta norma criada no ano 81 chegase adiante e non fose interferida polo castellano. Podían ser dúas linguas de forma natural, mas há que ter en conta a influencia do castellano, há que ter en conta que esa política lingüística e esa influencia do castellano faz que os galegos perdan a súa fala pouco a pouco e ao mellor non acaben sendo dúas linguas. Acabe sendo o galego unha variante do castellano, como é actualmente o bable, estos leonés, que dunha percepción exterior a Asturias pode parecer un castellano mal falado. Non? E ninguén diz que non tivese sido unha lingua para porlle unha normativa e facela unha lingua de cultura real. Mas unha norma, un acto político ten uns intereses políticos. Neste caso, o interese político de escrever diferente o galego do portugués é ou facer lingua diferente ou, no mellor dos casos, para quen instaura este tipo de medidas, é a desaparición do galego. Por tanto, ese tipo de medidas políticas sociolingüísticas teñen fins. Claro, com certeza. E, por certo, muita gente, eu vejo aí nas redes, que acham que ao ver um texto na norma que utiliza o Estado galego hoje, acham que estão diante de um outro idioma. Pelo fato de verem uma reprodução gráfica diferente, opa, estou vendo um outro idioma, então agora eu quero aprender esse novo idioma. Elas não têm a menor ideia que é apenas uma forma de se reproduzir graficamente o mesmo idioma. Seria mais ou menos essa ideia. Bom, pessoal, espero que vocês tenham aprendido como eu aprendi hoje, tá? Mais uma vez, meu obrigado aos professores Paulo Mirais e José Manuel Barbosa, que estão sempre aqui para nos ajudar nesses episódios que cada vez vão melhorando, vão evoluindo no Não Te Digo Nada. Uma parceria que está dando certo, galegos e brasileiros. Quem sabe a gente volta a botar aqui também portugueses para também ajudar a nos unirmos mais. E espero vocês no próximo episódio. Valeu, galera! Ok, valeu. Valeu.